Emilio Rodríguez. Emilio Rodríguez, moi ben. Home, camiño significado, claro que o ten que ter, sabes? É algo que faz por promesa ou por espiritualidade ou por que sea, é algo que tens que facer. Sí, porque move moita xente, o turismo e, bueno, todo que hai ali, monumentos e tal, pois fai visita, os negocios levan xente, moves a economía, está ben. Que crees que é o impacto que ten o camiño aquí en Trasmidas? Aquí ningún pouco. Máis alá de algún peregrino que pare en negocios por o que lle fai falta, nada máis. Home, pois é como a todo, máis apoio no rural, máis tirar por isto, máis empresas, máis investimento e máis mirar un pos outros, non é só ir ás cidades e xa está. Home, pois os bares, sobre todo negocios para repoñer forzas, iglesias, todo que sea un alto no camiño, pois está ben.